Xa están en funcionamento os dous novos aseos públicos que habilitou o Concello de Ribeira ao comezo do Paseo do Touro e nas inmediacións do Parque das Avesadas. Supuxeron un investimento de máis de 100.000 euros con cargo aos fondos Next Generation, cos que virán satisfacer unha bella demanda da veciñanza. É un investimento que facemos no centro urbano de Ribeira por valor de máis de 100.000 euros e que ven a resolver unha demanda histórica da veciñanza de Ribeira. Levábamos moitos anos demandando uns servizos accesibles, funcionais para toda a poboación do noso concello e tamén para todas as persoas que nos visitan no tempo estival. E hoxe, por fin, damos cumprida esa promesa, non? E esa petición por parte dos veciños e das veciñas de Ribeira. Están instalados en dous puntos estratéxicos do noso concello, que hai moita concorrencia de persoas ao longo de todo o ano, especialmente na época estival. Un deles é esta zona do Paseo do Touro banda ao río, que é moi transitada por persoas maiores e por parte de toda a poboación que quere facer deporte e disfrutar do seu tempo libre, e o outro está situado no barrio ribeirense das Avesadas, nese parque infantil que se emprega por parte de toda a poboación ao longo de todo o ano, non? As novas instalacións están dotadas da última tecnoloxía cun sistema de autolimpeza e materiais de seguridade para previr os actos vandálicos. Son completamente autolimpiables e, por tanto, despois de cada 5 usos, o aseo baldéase na súa totalidade. Tamén son ecoeficientes porque teñen luz natural, reducción do consumo de auga, e tamén teñen sistemas de seguridade e imos, para evitar calquera tipo de acto vandálico ou de problemas de seguridade, van a estar abertos entre as 7 da mañán e as 11 da noite. Creemos que é un horario axeitado para este uso e, por tanto, polas noites estarán completamente pechados para garantir esa seguridade e que ningunha persoa poida quedar dentro destes baños, non? Estes dous aseos veñense sumar os xa dispoñibles no Paseo de Coroso na estación de autobuses. A intención do Concello é seguir incorporando máis equipamentos accesibles e funcionais nos espazos públicos.